San Simplicio, non nos abandones. Onde andas, Perillán? Volve con nós. Quere o xornal mentres espera polo almorzo, padre Nicanor? Gracias, Tuto. O último que necesito é ler noticias sobre roubos. Non, se hoxe non trae ningún roubo, a parte da arbitraxe de onte. Só ten un par de asasinatos. O asesino da gabardina ataca de novo. Pois sí, como pos mellor. Non sei a onde imos parar. O café. Gracias, Miro. Hoxe necesito máis ca nunca. Che. Págase por adiantado. Quere que pague antes de morrer envelenado. Aí vai. És desconfiado como un demo. Meus pais ensinaronme a non fiarme de ninguén. Son unha víctima da educación que recibín. Pero este café ten un pelo. Un pelo. Un pelo. Se cadre meu. Que faz, Miro? Xa ve, vou tapando, claro. Ti toleaches. Por qué? Non é meu. Anda. Xa me podes ir poñendo outro café. Vale. Pero xa sabe, aquí págase por adiantado. Isto é un escándalo, Pereira. Podes meter o teu café no... Si non lle diga onde que é vostede cura, Sí. E se non o digo entendes igual, verdade? Carallo para don Nicanor, que non ten pelos na lingua. Voulle levar este café a un cliente menos finolis. Veña. O que me faltaba. Que me roubasen 2 veces esta mañá. 2 veces. Sí. Unha, o esfolagatos ese. E a outra... En fin, o outro roubo foi máis importante. E logo que lle levaron? A imaxe de San Simplicio. Entraronme na igrexa, Tuto. Funlle para o plumeiro antes da misa das 9 e non estaba. O mundo está cheo de chourizos. Esa figura do San Simplicio valía moitos cartos. É valiosa. Sí. Sí, é unha obra de arte, unha xoia. É unha imaxe do século XVII. Pois, tiña tanta devoción popular. Así que, ademais, era un santo de éxito. Non coñeces a San Simplicio. Non. Se foses máis pola igrexa, habías de saber ben os seus milagres. Que eu vaya pola igrexa. Iso sí que sería un milagre. Mira, o ano pasado fixo que lle tocara a lotería a unha viúva con 7 fillos. Non me digas. Sí. Claro que era unha viúva dun banqueiro e os fillos xa estaban no Consello de Administración. Pero iso non lle quita mérito. Xa. Iso de que os santos axuden aos pobres xa non está de moda, claro. E agora que fago eu? Chamo a policía, vou ao xulgado, contrato un detective... Fale con Pedro Barreiro, o abogado. Seguro que o aconsella moi ben e non lle cobra nada. É un cacho de pan. Sí. Irei despois. Antes vou almorzar nun bar onde o café leve café. Se pode ser. Alguén viu os meus zapatos de tacón alto? Collíchelos ti. Claro, como son baixo, necesitos para xogar ao baloncesto. Entraron as presas por marchar a Madrid e agora non atopas nada. Papá, ese casting en Madrid é importantísimo. Pasei a primeira proba. Se paso esta, vou traballar con Concha Velasco no teatro. Sí. Na encargada dos lavabos. Pero, Paula, esa proba é mañá pola tarde. Poderías coller o avión da mediodía e chegabas a tempo. Non, así aproveito esta noite para ir ao teatro. Onde están os meus zapatos? Buscas isto? Limpeinos un pouco e tamén lle pasei o ferro á túa blusa preferida. Gracias, papá. Non tiñas por que molestarte. Dá gusto un home que sabe facer de todo. Ai, non é nada, muller. Tens que estar guapa para ir a ese casting. Que escena tan patética. Pero, papá, esta blusa está feita un trapo. Os homes non debíades meter os fociños nestas cousas. Eu estudiei que non había traballos de homes e de mulleres, salvo de ama de cría. Pero, claro, os libros cambiaron moito dende aquela. Ai, tes razón, perdoa. É que entre as presas e o casting estou algo nerviosa. Histérica, diría eu. Colla a tarxeta do caixeiro por se necesitas cartos. A miña tarxeta está anoréxica. Mellor colla túa, Na mesiña, no segundo caixón. No terceiro. E ti como sabes iso? Vai se me enfriar o colacao. Abro eu. Hola, Mónica. Bos días, señor Barreiro. Que traes aí? De parte da miña nai, é para vostede. Pavo. Podo pasar un momentiño? Claro, pasa. Pero a que ven este regalazo?
É por ese papeleo que lle fixo, o da pensión. Pediume que lle dera as gracias. Non tiña que molestarse. Elle de confianza, criado na casa. De confianza será, pero ten o ollar moi revirado. Ten peor carácter que Miro Pereira, pero seguro que estará ben rico. Marcho para o bar, que se me fai tarde. Despois, se podo, volvo. Ata logo, Roy. Chao. Dalle as gracias a túa nai. Chao. Hasta logo. Que é iso? Un pavo. É de verdade. Pois claro. Ten a mesma cara como o profe de ciencias. Nunca vires un becho vivo, pasmón. Non, a parte dos sus mozos. Será que nunca te miraches no espello? Telo sempre ocupado. Deixade de discutir. Paula ten que marcharse, non vai perder o avión. Xa marcho. Está segura? Mira que 2 días soiña en Madrid. Papá, se podo comprar o pan soiña, tamén podo sobrevivir 2 días soiña en Madrid. Chama ao chegar. Pero ten en conta que a chamada é interprovincial. Despídete de teu irmán e ten cuidado en Madrid. Roy, por favor, non te fagas maior nestes 2 días. Cando madures, quero estar presente. Ai, dalle un pequeño a tu irmá maior. Chao. Chao. Ai, despídeme de Charo. Como non contaba con marchar tan cedo, quedara con ela para ir a rebaixas. Chao. Chao. En fin, quedamos os 2 homes sós. Por fin imos ter tempo para as nosas cousas. Estás pensando en facer unha festa con mulleres? Roy, estou pensando en ver o fútbol tranquilos. Unhas para min, unhas. Ai, merda! Volvín perder outra vez. O peor de todo é a sensación que teño de que aí dentro hai un anano que se está rindo de min. Veña, vai outra, Antón! Paspi! Estou traballando. Que fas aquí? Viñen pedir un crédito para mercar un iate. Como vas mercarte un iate? A base de traballar, como a ti. Déixate de lerias. Que queres? Ofrecerche unha cousa. Vas flipar. É a copia dunha imaxe, como os santos vellos que temos na parroquia. Que queres? Que decore o cuarto de baño con ela? De copia nada. Eche original. A que temos detrás do altar? San Simplicio en persoa. É máis antiga que as covas de Altamira. Oh, e que fai nas túas mans, moinante? Digamos que está de viaxe pastoral. E quen lle organizou a viaxe? Unha axencia? Un colega meu que é aficionado á arte, por dicilo de algún xeito. Non me digas máis. O teu colega entrou a rezarlle a San Simplicio cando se deu conta xa eran inseparables. O que pasou non o sei. Non me meto na vida dos demais. Iso sí, eche unha obra de arte. E a un prezo especial. Que? Queres que eu, Antón Santos, traballador da Caixa, trafique cun obxecto de culto que se cadra é roubado? Ti estás confundido, pero que moi confundido, Eu son un cidadán honrado e un empregado exemplar. 30.000 pesetas, 200 euros? 20.000. Pero pago che mañá. Trato feito. Ata logo, empregado exemplar. Malo será que non haxe algún parvo a quen venderllo polo dobre. Pois sí, imagínese que xentualla pode comerciar cunha imaxe religiosa. Delincuentes perigosos. Se cadra unha mafia armada ata os dentes. Denuncio inmediatamente. Ten unha foto da imaxe. Teño estas estampas. Déalle unha á policía e unhas cantas aos medios de comunicación. Así aos ladróns seralles máis difícil vender a imaxe. Pobre San Simplicio, era tan tímido, sempre medio agachadiño detrás do altar, dedicado aos seus milagres, sen meterse con ninguén, e agora verase nos xornais como a Rocito. Se era tan milagreiro xa estará feito a fama. Milagres fixo esgalla. Se cadra quere unha postaliña. Pois sí, gracias. Son 1000 pesetas. Para o sostén da parroquia, Temos que darlle unha man de pintura a San Cristía, as portas... Sí, claro. Quere outras 2 para os seus fillos? San Simplicio concede todo o que lle pidan. Non, gracias. Eses caraduras ian abusar dun santo tan xeneroso. Hasta logo. Hasta logo. San Simplicio
Empeza a facer milagres e devólveme esas 1000 pesetas. Hola. Hola. Viña a ver se necesitaba axuda co pavo. Xa sabe. Ah, non, apáñame eu só. Pero pasa, está na cociña. Gústache, Indalecio. Gústache. Come. Que, Roy? Alimentando o pavo? Tiña pensado aproveitar o día libre para restaurar esta cadeira. Que che parece? Que sería máis barato mercar unha nova. Pero se o seu amor propio depende disto, fágao. Xa lle dixen a Roy que non me pida que lle deixe axudarme. Quero facelo eu só. Oh, es Mónica. O pavo tiña nome. Non, os pavos non teñen nome. Eu a este puxen de Indalecio. A min gústame máis pavo ao forno con pasas. Que? Non pensarás matalo? E comelo? Non, voulle mercar unha cadea e leválo ao parque a mexar. É incrible. Detrás desta cara de home normal hai todo un asasino. Non lle vexo a gracia. Non te poñas así, Roy, levas comendo pavo toda a vida. Pero eran pavos anónimos, sen personalidade. Iso? Indalecio ten nome. E vive na nosa casa. Como Paula. Que comparacións? Veña, vai facer os deberes. Que hoxe non teñas clase non quere dicir que non estudies. Que rapaz máis sensible. Comparou o pavo coa súa irmá. En fin, se non me necesita para matar o pavo, eu marcho. Gracias, ata logo. Chao, Indalecio. Ei, Churri! Que fas por aquí? Busco a un home. Ah, pois se buscas iso, aquí tes un. Para que me leve as bolsas. Moi graciosa, para iso valíache un burro, Sempre pensei que erades animais moi parecidos. Que levas aí? Isto é un encargo para Miro. E esa cara que pos non será unha mangancha das vosas? Non, é que estou vendo que hoxe estás guapísima. E se queres, podes vir cer. Hoxe? Non, é que quedei cunha morena de 1,80 m. Se non queres vir, non perdes nada. Eu vou facer o yo modo. Con pataquiñas ao forno? Fago mellor xogo contigo. Pintor, que pintas con amor, ¿por qué desprecias mi color? Isto é unha obra de arte. Que che parece? Pensei que ias pintar a cadeira, non pintarte ti. Tens razón, puxime como un porco. Dame papel para limparme. E ti que miras? Nunca viches un artista? Pensará que es un matachín. Esa pintura parece sangue. Mellor que vaya sabendo quen manda aquí. Isto non sai. Imos ter que mercar a Augarrás. Se queres vou eu. Non, ti acaba de facer os deberes. Ademais, necesitamos un coitelo grande para matar a Indalecio. Tes razón. Ocúpate ti de mercar a arma do crime. Pero levas unha pinta horrible. É unha vergoña sair así á rúa. Pero poño unha gabardina por riba e listo. Será mellor tamén que meta as mans nos petos. Como teña que darlle a man a alguén, a ver que fago. Xa sabes, nena, vémonos a noite os tres, Os tres? Ti, eu e o Yomol. Non hai un bico de despedida? Ata a noite, precioso. Ai, toma. Ai, que home. Dame o xornal, Tutu. Aquí tes. O asasino da gabardina ataca de novo. Outra vez, que horror. Eu estou por montar un club de fans. De fans? Gracias ao tipo este vendo xornais como a churros. Se despacho un par de vítimas máis, pido a xubilación anticipada. Non, se cada un conta a feira segundo lle vai nela. Pago cho despois. Moi ben. Abresme a porta. Por suposto. O asasino da gabardina ataca de novo. Se eu atopase un psicópata nas escaleiras, non sei se podería liscar con tanta bolsa. Ai, Pedro, que oportuno. Tenme conta destas bolsas mentres abro. Das bolsas? Veña, que pareces manco. Sí, claro. Gracias. De nada.
Por certo, Paula está na casa. Paula non está, marchou a Madrid. Sen dicir adeus, que raro. Quedáramos de ir xuntas ás rebaixas. Si, foi todo moi precipitado. Creo que a partir de agora ímola ver pouco por aquí, as artistas, a que sabe. Oes, vaiche calor para levar a gabardina. Si, é que nestes tempos un nunca... Teño que marchar, levo presa. Ou eu vexo mal, ou iso era sangue. E se era sangue... Tivo que sair de algún sitio. E con esa gabardina... Ño! Que xamón máis bo! A que sí? E ti como sabes, se nunca cho poño? Por iso, debe ser boísimo. Sempre te has metido na caixa forte. Ponme unha tapiña. Que era esa ganga que tiñas para min? Que che parece? É un pigmeo desecado. Un pigmeo desecado. É a imaxe de San Simplicio. E para que quero eu a imaxe de San Suplicio? San Simplicio é unha antigüidade do século XVII. Para cascallos vellos xa temos a miña nai. Ti és un inculto, cuñado. É que me miras do lado malo. Pois eu pensei que o recibirías como a un colega, que terías máis interese. Como a un colega? Claro, os dous tedes algo de santos varóns. San Simplicio nunca tivo malos pensamentos. E ti aí, gáñase. Sí. Claro, ti por non tes nin pensamentos. Eu creo que vales para santo. En serio? Sí, se alguén vai para santo nesta familia, eses ti. Se cadra tes que rezar un pouco máis, pero... É o que di miña nai. Pero eu sempre rezo para que non veña inspección de sanidade. Estás no bo camiño, cuñado. Pero algo máis que rezar faría o santo este. Nada, San Simplicio, falar coas nubes, cos lobos, coas ervas, iso que fan os que van ao ceo. Se cadra tamén facía sacrificios ou repartía riquezas. Simplicio, sacrificios. Este de traballar, nada, e repartir, menos. Pois sí que me gusta a min o santo este, me cajo no mundo. Por iso cho digo, pareces do gremio. Sí. San Ramiro de Ribadavia. Para chegar aí hai que facer algún milagre. Pareceche pouco facer o café sen café? Perfecto. Como San Simplicio, cando fixo a multiplicación dos panes e dos queixos. Eu pro café o que fago é aproveitar as peladuras das patacas. Non deas detalles, non fai falta. Non me extrañaría que a volta de nada estiveses nos altares. Que alegría lle vas dar a túa nai. E que baratos mías hai los bocatas. Se faga a multiplicación dos panes e dos queixos. Claro, pero para iso necesitas un exemplo. Alguén a quen seguir. Un modelo. Non chega con que me mire nun espello? Frío. Un modelo. Como San Simplicio, que non daba pancada. Claro. E que mellor que ter preto o teu inspirador, Pos a San Simplicio ao lado da cama. E que ves o despertar. Nada, porque a luz está apagada. Ves a San Simplicio, pastrán. Esa che serve de inspiración para todo o día. E por un prezo de risa, 40.000 pesetas. Non lle vexo a gracia, 40.000 pesetas. A min custoume 50.000. Se cho deixo por menos cartos, é por ver o teu retrato na praza de San Pedro. Home, visto así... Pensa na santidade, ten estas cousas, a gloria eterna, Está ben. Aí tes. Tes razón. É abrazar a San Simplicio e xa me pasa a tentación de traballar para todo o día. O que eu che dicía, cuñado. De momento non che contes nada a Balbina, E logo? Pode pensar que é un agasallo polo seu cumpleanos e encapricharse con el. Pero o seu cumpleanos é dentro de 8 meses. Xa sabes que as mulleres son un desastre cos números. Claro. Non lle digas que che vendín eu, Pode querer outra como esta e non teño máis. Mellor. Non quero competencia na familia. Marcha a traballar para a caixa, Xa sabes, a primeira virtude dos santos é a discreción. Ata logo, irmanciña. Miro, empanada. Que tes aí? Nada. Balbina, o teu cumpleanos non é ata dentro de 8 meses. É iso a que ven agora. É para que saibas que penso moito en ti.
se che conto o que me acaba de pasar, non mo crees. Meu irmán regalouche un bisón. É Pedro. Pedro, regalouche el un bisón. Non, cruceime con el no relanzo. Oh, e iso que vivides porta con porta. É increíble. Levaba as mans nos petos da gabardina. E os pés nos zapatos. Moi misterioso, sí. Non o tomes a broma, tiña as mans cheas de sangue. Pero non quedáramos en que as levaba nos petos. No, era vermello, era sangue. Sangue? Sí, non quería sacar as mans nin para axudarme coas bolsas. Eso que sempre foi un cabaleiro. Estaría escuro, eu que sei, Non, parecería... había luz. Abriuse a gabardina e levaba toda a roupa manchada de sangue. Sería un estampado. Comportouse como a un sospeitoso. Sospeitoso de que? Pois... dixo que Paula estaba en Madrid e que non habíamos ver moito. Mira, vou levar isto pras mesas de fora e cando volva xa mo contarás todo máis pousada, porque non estou entendendo nada. Balbina, cobra. Sí. Hola, Tuto. Hola, abogado. Dasme o jornal? Falou co padre Nicanor? Falei, sí. Podesmo meter aquí? Por suposto. Aquí facemos servicios completos, non? Deixeiche os cartos aí. Moi ben. Ata logo. Ata logo. Hola, Pedro. Hola, Balbina. Que? Colléchelo día libre? Pois sí. Estou dedicado á miña paixón secreta. Paixón secreta. Todos temos algunha afección oculta. Ata logo. Toma, leva esta empanada, anda. Está moi rica. É de raxo, me veña que che Pois gusta. sí, claro, gracias. Ai. Nunca sabe un cando vai ter que poñerse de matanza. Pois é certo que estaba todo manchado de sangue e levaba un coitelo así de grande. E dixo que estaba dedicado á súa paixón secreta. O asasinato! Quieta, para aí. El só dixo que se tiña que poñer de matanza. Ai, o tes! Pero tamén levaba unhas presas algo... Algo sospeitosas, verdades? Mira, mira. O asasino da gabardina ataca de novo. Ai, Charo, pero non quererás dicir... Se vos interesan os asasinatos, hoxe o xornal ben cheo deles. Ei, nena, apetecemos pasar un pouco de medo. Mais aínda. Aluguei esta peli, O silencio dos cordeiros. Vai dun psiquiatra chungo que come os pacientes. A min esas películas non che me gustan nada. Hai xente que di que lles dan ideas. Ideas? Eu penso que todos levamos dentro un asasino. Un día ves unha peli destas e zas. Descobres que a túa vocación é afiar o coitelo. Queres dicir que a xente copia o que ven nas películas? É unha teoría miña, pero podo a demostrar. Coñezo un caso, un colega meu. Un tipo que parecía do máis normal. Cala, paspallás. O que a señora mande. Deixo a factura e marcho cos asasinatos a outra parte. Chin, chin, chin. Eu non sei que pensar. Eu sí. O peor. Hai que pensar sempre o peor. Eu, por un lado, resístome a creer nada malo de Pedro, pero polo outro... Vimos sangue e o coitelo con estes dous ollos. Eu marcho a clase de informática. Mónica, ti pensas que calquera pode ser un asasino? Calquera como a quen? Como Miro, por exemplo. Miro un asasino? Sí, un psicópata, un asasino en serie. Imposible. Normalmente os psicópatas son tíos intelixentes, calculadores, organizados. Non mo tomes a mal, pero teu home non serve nin para asasino. A profesión de asasino é ben bonita, porque canto máis traballas, máis xente coñeces. Pero eu agora quero ser santo. Aí o tedes. Máis inofensivo que un falsificador de billetes do Monopoly. Pedro é intelixente. É un abogado famoso. Seguro que é un home calculador e ben organizado. Si, se cadra te quedou calvo de tanto... Como se chama iso? Pensar! Iso mesmo.
Lembras cando Pedro dixo que había que matar a 11 persoas? Ai, muller, eran os xogadores do Compos que acababan de perder por 3-0. Agora que eu penso, sempre lle notei algo raro na mirada. E o seu oculista tamén, é miope. Chariño. Tes razón, se cadra, vexo fantasmas. Pero ese matou a Paula. A súa propia filla? Non te estarás pasando. Contoume que Paula marchara a Madrid, pero ela quedara comigo para irmos de compras. Non a imos ver moito por aquí. Iso foi o que dixo Pedro. Temos que avisar a policía. A policía? Un momento. Non nos podemos arriscar a difamar a Pedro sen probas. E que máis probas queres? Non sei, se cadra todo ten unha explicación. Mellor esperaremos a ver que pasa con Pablo. Confía en recuperar a San Simplicio, padre Nicanor. Oxalá este aquí para cando inauguremos a reforma da igrexa. Confío en que vostedes me axudarán e tamén confío en que Deus me botará unha man. Que lles diría aos ladróns? Que se Deus lles bota esa man ao pescozo, van ir ao inferno de cabeza. Moitas gracias. Non, gracias a vos. Agora vou á tele para unha entrevista. Por certo, serían tan amables de sacar estas fotos nos xornais. Claro. E vai, unha para cada un, outra para vostede. Son 1000 pesetas. As exclusivas hai que pagalas. Este llomol está boísimo, Pódese saber que faz aí toda a noite? Deixe de xogar os espías. Perdoa. É que os veciños teñen unha conversa fascinante sobre os macarróns para a cea. Ai, non oio a Paula. Pídolle que fale máis alto. Antón, ti non lle notaches algo raro a Pedro últimamente? Algo raro? Sí, unha conducta extraña. Como escoitar cun vaso as conversas dos demais. Falo en serio. Pedro é viúvo, abogado, ten 2 fillos. O máis raro que lle pode pasar a un tipo así aos 50 é empezar a xogar o pádel. Ou matar a filla. Tamén. Como que tamén? Paréceche normal. Pero que che pasa? Creo que Pedro, con esas pintas de mosquiña morta, é un psicópata, un asasino. E non só iso. Tamén mete o dedo no nariz. Non che estou de carallada, Vino cos meus propios ollos, coberto de sangue. Creo que vou chamar a policía. E eu vou chamar o psiquiátrico. Marcho, que teño que madrugar. Podo vir mañá para comer as obras? Marchas tan tranquilo cun veciño así. Non te preocupa que me poida pasar algo a min? Tes razón. Vou levar as obras agora, por se acaso. É incrible. Ter un home como a ti na casa dá tanta seguridade como a un letreiro que poña "Coidado co hámster". Se queres, podo conseguir un equipo de espía infantil con micro incorporado para escoitares mellor. Marcha de aquí. Fora. Polo menos deixa o móvil conectado, por se te chamo. Sí, claro. E se o veciño quere falar de fútbol, chama enseguida. Para facer tertulia. Isto é o único que queren os homes doxe. Que lles deas de cear. Quen é? O garfo, para defenderte. Eu non o necesito. Dalle recordos a Paula da miña parte. Deica mañá. Vaya merda. Que fas? Mira, notaches algo extraño en Pedro últimamente? Vicheslle facer cousas raras? Sí, tomo té sen azucre, aínda que eu lle cobro igual por tomala con azucre. Digo cousas raras de verdade. Agora que o dis, outro día vino seguindo a unha muller. Unha muller? Sí, por toda a cidade. Ela collía por unha rúa e el detrás. Ela paraba diante dunha tenda e el paraba. Así que non a deixaba, E que pasou despois? Que non parou de seguila ata que espertei. Non poderías razoar como unha persoa normal. Para que? Se logo ti só te preocupas dos que fan cousas raras.
E se lle notas algo a Pedro, quero que mo digas, Sí, muller. A próxima vez procurarei non despertar antes de tempo. Hola, guapiña. Estás contenta, sí? E pódese saber que fas agora? Imito a San Simplicio. El miraba como medraban as plantas e falaba con elas. Ai, sí. É divertido. Mais que a traballar. Pero é máis perigoso do que parece, sobre todo cando falas con cactos ou plantas carnívoras. Ah. E para que demo imitas ti a San Simplicio? O típico é que vou ser santo. Loado sexa Deus. Era un segredo, pero total, antes ou despois habías de ver o meu nome nos calendarios. Ah. E que méritos tes ti para seres santo? Os mesmiños que San Simplicio, ou máis. Os dous entendemos o verdadeiro sentido do traballo. Ai, non me digas. El non deu pancada na súa vida, e eu tampouco penso dala. Mira, mira. Teño aquí, para que me sirva de inspiración. Ah, ese é San Simplicio. Pois a min pareceme o santo que hai na parroquia do Padre Nicanor. Serás burra. É unha estatua da época dos romanos. Compreina por 40.000 pesetas, unha ganga. E a quen ya compraches? Iso non che podo dicir. E o teu cumpleanos é dentro de 8 meses, Boas noites, meu santiño. É estargallada. Miro que quere imitar a San Simplicio. Como acaba de marcalo? Alucina as mandarinas. Debería ser un pouco máis discreto. Só lle falta retransmitilo en vía satélite. A imaxe non está á vista, todo vai sobre rodas. Queredes asinar pola miña beatificación? Claro, cuñado. Ajá. É un café. Eu son máis devoto de Elvis. Se cadra queredes unha estampa de San Ramiro, só vale 2.000 pesetas. Vas ter que facer rebaixas. As do Padre Nicanor valen a metade. É que as de San Simplicio leva moito tempo en circulación e o mercado está saturado. Pero se isto é un recordatorio da tua primeira comunión. É que aínda non tiven tempo de imprimir esas. Pero teño esta foto, é bonita, gústavos. Estás guai, pareces Tina Turner. Sí. Bos días, Mónica. Queres asinar pola miña beatificación? Claro. Xa está. Moitas gracias. Que puxo aquí? Asinou como a Virxe María. Por favor. Con esta xantalla non hai quen cultiva a súa vocación. Vou. Sí. Hola, padre. Sí. Agora mesmo. Vostede madruga ata para sair na tele, ata logo. É o Padre Nicanor, que poñemos na tele, que vai sair no informativo. Pasamos a outra nova. O Padre Nicanor, párroco da igrexa de San Simplicio, denunciou o roubo dunha imaxe do santo do século XVII. Parece que o santo é moi milagreiro, pero nesta ocasión non puido evitar o seu propio roubo. Quero facer un chamamento aos ladróns para que devolvan a imaxe. Eu non os denunciarei, como se fose un segredo de confesión. A policía traballa sen descanso. A venda de estampas de San Simplicio... O que faltaba. Non dicías que todo ia sobre rodas. Aí nemos ter problemas. Merda, non contaba co afán de protagonismo do Padre Nicanor. Déixame ver o xornal. Ala. Rouban a imaxe de San Simplicio. Agacha isto. Ei, cuñado. Gardarías ben a imaxe, non? Sí, está no armario. Ajá, pues hai que ser discreto. Hai xente moi cobizosa. Seguro que che queren roubar. Non te preocupes, está guardada e ben guardada. E quen queira saber algo dela. Non é necesaria a violencia. Con que non lle digas a ninguén... Non lo vou dicir por aí. Esa lle direi a Balbina, que tampouco diga nada. A Balbina, ala, xa cagamos. Que lle dixeches a Balbina? Non lle amosarías a imaxe? Sí, pero só un pouquiño. Si un pouquiño, pero ti és parvo. Agora seguro que vai sospeitar. Sospeitar de que? Que está casada cun pringao. Era iso, xa o sabe, díxemo moitas veces. Temos que facer algo. Si, a mí non me mires. Este que vai a mañalo. Ponme un café, guapiña. Marchando batillas. Cuñado, escoita, escoita. Comeza a operación camuflaxe.
Camuflaxe. O primeiro é facer unhas compras aquí cerca. Ven, vamos. Pasa. Moito me temo que van quedar as reformas a medias. Non teño cartos nin para pintar. Se vendese unhas cantas estampas máis, polo menos podería pagar os pintores. Pero eu xa lle comprei 7. Claro que agora son en cor. Ai, veña, déame unha. Deus cho pagará. Pero estabasme a falar da imaxe esa que te miro. Non estou segura de que sexa a da parroquia, pero por mirar non perdemos nada. Haberá que comprobalo. Fixeches ben en decirmo. Don Nicanor. Sí. No caso de que a sexa, eu non sei como chegou ás mans de Miro, pero el gardouna con boa intención. Quere ser como a San Simplicio. Os camiños do Señor son inescrutables. Se cadra con este desgusto, gañamos unha ovella para curral da igrexa. Veña, vamos vela. Pase, padre. Non nos verá Miro. Non se preocupe, foi ao taller polo coche. Onde está a imaxe? No armario. Ai, a verdade é que é preciosa, con esa túnica e esa cariña de rapaz. Está pechada con chave. E onde a poñería Miro? A min é como se me roubaran un fillo. Aquí está, típico de Miro. Con esa cariña discreta, esa mirada doce. Ai. Pero, isto que é? Non sei. Balbina, tíñate pola persoa seria responsable da familia Pereira. Onte non tiña barba. Algúns homes médralle moi depresa. Como puideches confundir o noso San Simplicio con este monicaco? A min pareceume a imaxe da parroquia, pero non a vin máis ca un segundo. Así que o teu home quería o imitar. Pois como imite moito a este travestí, vai ser mellor non volver polo bar. Perdoe, padre, non entendo o que pasou. E xa me encargarei eu de que tampouco volvan por este antro os fregueses. Estou morta de sono. Pasei a noite pendente de Pedro. E que? Todo ben, aínda que case me queda a orella pegada ao vaso. Hola, ponme un café, Mónica. E ti que? Pois mira, Frei, a Miro deulle por imitar a San Simplicio. Mellor santo que asasino. Pensei que tiña ela a imaxe que lle roubaran ao padre Nicanor, pero non a era. Asasinato, roubos, isto parece Chicago. Caramba, un café que cheira a café. E logo miro, xa subiu o ceo. Subiría, non sei que andará a facer. Eu sí, nada. Estará xogando coa Barbie. Coa Barbie? Sí, coa que me comprou pola mañá cedo. Dis que che comprou unha boneca e que estará a xogar con ela. Muller, non é tan raro. É a hora do recreo. O que facía falta. Agora deulle por xogar con bonecas. Oes, dille que teño uns vestidos de noite monísimos para a Barbie. Pois a esta non lle viría mal poñer algo máis decente. E iso onde estaba? Aí, debaixo da barra. Esa é a que me comprou a min, pero sacoulle a roupa. Eu sou un comerciante moi decente e as bonecas véndoas sempre vestidas, E esta non levaría un vestido laranxa? Xusto. Como adiviñaches? Creo que xa sei para que a mercou. Aquí está, o vestido da Barbie. Serán impresentables. E por debaixo, o San Simplicio. Pero como non o pensei eu antes? Isto foi cousa de Antón. Non creo que a Miro se lle ocorrera algo así soiño. E menos agora que quere ser santo. Todo ten unha explicación, Balbina. Pois quero oír. Dixéronme que San Simplicio, como era moi humilde, andaba vestido con roupas que lle daban por aí. Pois se o quere seguir imitando, vai ter que poñer un vestido como ese, xefe.
É cun sombreiro de burro. E quen che dixo iso? Non che podo dicir. E tampouco que me vendeu o santo. É secreto profesional. Non fai falta que non lo digas. Hola, Antoncillo. Creo que é hora de ir para Caixa a traballar. Pasa para aquí, a onde vas? Fuches ti quen lle deu o San Simplicio a Miro, non si? Ai, traio a religión a esta familia e ainda por riba te queixas. Pásamo. Puxaches o vestido e a barba para que non o recoñecese o padre Nicanor, verdade? Pareceume que lle quedaba ben. Muller, non podes pedir que o santo luza os vestidos como a Barbie. Un santo ten menos... E ti non sabías que era roubado, bandallo. É para ir todos á cadea. Roubado? A min deu-mo paspallás. Paspallás? Sí. Pois falando do rei de Roma, Que, Mónica, que? Cando saímos un día por aí? cando che dean a condicional. A condicional? Entón, a ver cando me pagas eses 20 billetes que me debes polo santo. 20 billetes. Dixeches que che custara 50.000 bandallo. O resto dediqueino a obras benéficas, como farías ti, cuñado. Bendicheslles unha imaxe roubada, pastrán. Eu fixeno para axudar a un colega que tivo unha infancia moi difícil. Que vergoña, iso é sacrilexio. Non che penso pagar nin tolo. Para motopiloto que ti ben que o sabías. Sodes un par de moinantes. E ti, un parvo de campeonato. Ai, menos mal, porque eu non permito que me chamen moinante, Agora, tedeslle que devolver a imaxe ao padre Nicanor. Que lle devolva a él. Mira que valentes. Aínda pretenderedes que deamos nós a cara por vos. Eu teño que seguir co reparto. Antes de que empece outro reparto... Que facemos? Que a devolvan. Non sei, o padre Nicanor pode pensar que somos todos cómplices ou algo así. Tes razón. Este bar parecería o centro social do mundo do crime. Haina que devolver, pero con discreción. Ocórreseme algo. Ides devolvelo santo. Sí, e se nos ve alguén? Ides devolvelo en secreto. Sí, pero como? Aplicade o sistema Barbie Superstar. Reloj, no marques las horas. Non o fagas, papá, por favor, non o fagas. E non o fagas. Pero ben que come os bistés, o xamón e as nécoras, e non te importa que estean mortas, Agora virás co conto do ciclo ese da natureza. É que é certo. A terra dá patacas. Os porcos comen patacas. Os homes comen os porcos. Pero explícalle o pavo, non a min. E xa sabes, a letra con sangue entra. Indalecio, chegou a hora do requiescat. Vas morrer, compañeiro. Quieto, papá, quieto. Nin quieto nin nada, vas morrer, compañeiro. Acaba de dicir, vas morrer, compañeiro. Oíño con toda claridade. Está quieto. Merda. Que pasou? Corteime. Aparta, non vai a ser que fuxa. Ven aquí, becho do carallo. Onde vas, condenado? Vouche cortar o pescozo. Outro asasinato. E non son máis que as 12 da mañá. Este barreiro toleou. Veña, deixa o San Simplicio na porta, que non nos colla o padre Nicanor, E por que teño que ir eu? Será mellor que o fagas ti porque ti vas ser santo. Metiche la nota dentro. Si, un anónimo, como nas películas. Pois esperta, ou queres que nos cachen? O teléfono. É a policía, descubríronos. Como saben que estamos aquí? Foi el, detéñano. É o meu móvil, pasmou. Pero ti... Sí. Antón, tes que vir. Pedro está asasinando a alguén. Si, polos berros que dan. Debe de ser un baño de sangue. Ven correndo. Mi madriña. Que pasa? Era Charo, di que Pedro está asasinando a medio mundo. Quere que vaya eu? De voluntario, mira que lista, que vaya ela. Para deter os asasinatos, non para poñer o pescozo. Veña, deixa a cesta aí e liscamos. Vou. Pois ala. Que faz? Serás muro. Veña. Que foi ese ruido? Gamberros do demo. Tiraron con todo.
Oh, un neno abandonado, como a Moisés. Outra proba, señor. Non era dabondo coa desaparición de San Simplicio. A ver, Parruliño. Oh, San Simplicio! Milagre! Volveu a casa. Repartir as fotos foi unha boa idea. Os ladróns colleron medo. Teño yo que ir a agradecer a Pedro. Parece que quedou todo en calma. Fartaríase de tanto matar. Tamén a min me gusta o chocolate, pero todo ten un límite. Es ti, Antón? No, son Jaco Destripador. Por fin. Que pasa, muller? Últimamente non gañamos para sustos. Tiñas que velo. A víctima loitou, berrou, escapou, pero as coiteladas caían unha tras outra. Ti que? Tes un vaso ou unha videocámara? Habías oír eses berros. Puxéronseme de punta todos os pelos do corpo. En vez de cellas, tiña 2 cepillos de dentes. Terían a música moi alta, muller. Ás veces é difícil distinguir esas óperas que escoita Pedro dun porco no matadoiro. Ai, Antón, por Deus, falo de asasinatos en serie no piso do lado. Non vas facer nada. Sí, muller, pedirlle un autógrafo. Oh, eu non podo seguir vivindo aquí. Calquera día virá Pedro para pedirme unha taza de pan relado. E que farei eu? Darlla, todos os veciños piden tazas de pan relado. Sí, pero non para facer croquetas comigo. Non chores, chariño, Vale. Agora vou chamar á porta de Pedro. Entrarei e comprobarei que o único raro que hai ali é que fan a tortillas en cebola, de acordo? Ai, non vayas, Antón. Oi, que carallo, agora volvo. Cada unha vez, Había tempo que non estaba tan en contacto coa natureza. Veña, trae a fonte para metelo no forno. E por que non o comes cru? Para un caníbal como a ti, sería o máis propio. Este pavo vaime saber o dobre de rico. É como se o cazase eu. Xa vou eu. Hola, Antón. Hola, Pedro. Perdón, é que me colles algo ocupado. Sí, demasiado ocupado, non? Estaba tan canso despois de darlle o coitelo que nin me lavei. Despois de darlle o coitelo. Pola mesma cara que Roy. A morte che parte da vida, home. Ti crees? Uns teñen que morrer para que outros vivan, aínda que ás veces o teu propio fillo nin o entenda. O teu propio fillo? Xa, pois nada, eu marcho. Non quedas. Agora ia me poñer a cociñar. A cociñar? Claro. Algo terás que facer con tanta carne. Teño que marchar. Pero pasa, non querías nada. Non quero nada, non. Sigue co teu, sigue, que te aproveiten. Que biches? Tiña un coitelo así de grande e creo que matou a alguén da súa familia. Díxomo el mesmo. A Paula! Será Herodes? Estaba cociñando. Tiña cara de fame. Non me deas detalles. Que imos facer? Podémolo mirar polo lado bo. E que lado bo pode ter isto? É o máis interesante que pasou neste edificio desde que pintaron o portal xa vai para 3 anos. Pedro, ven por nós. Sabe que o descubrimos. Señor, eu quería ser famoso, pero non así. Ábrete. Sí, non, pasa ti primeiro. Estás na túa casa. Veña, hombre. Padre. Padre. Perdoade, que... confundime de porta. Vai a casa de Pedro. Sí, por algo reservado. Unha conversa e todo solucionado. Solucionado? Sí, os criminais nunca viven coa conciencia tranquila. Ao final, acaban por ver a luz. Daquela arrepentiuse. Sí, gracias a Deus. Xa avisei a policía. Ben, perdoade, teño que falar con Pedro.
Outra vez o timbre. Para min que veñen co cheiro do pavo. Que, gustache máis así ou vivo? É certo, asado case está máis guapo. E que? Temos noticias da imaxe de San Simplicio? Gracias aos teus consellos, ainas e boas. Repartín as fotos e puxen a denuncia. O ladrón debeuse acobardar, sentiuse rodeado e devolveuna. Pois perfecto. Pase, pase. Que ben cheira. É que temos pavo para xantar. Se quer quedar con nós? Hai dúas cousas ás que nunca digo que non. Unha é unha invitación para xantar. E a outra? Unha invitación a cear. Aquí está San Simplicio. Que olle isto? Unha nota. Devolvémolo santo porque estamos arrepintidos. Unha nota dos ladróns. Postdata, isto é un anónimo, por iso non poño o nome meu nin o do bar. Asinado Miro Pereira. Quen pode ser tan parvo como para facer unha cousa así? Xa, que sorte, tía. E a que hora dis que sai? Dentro dos minutos, vale. Un bico, felicidades. Sí, xa yo conteo a Balbina, chao. Que cousa máis bonita. Le, guapiña, le o que a xente di de min. Miro é un santo e o home máis bo e modesto do mundo. Esta é a súa letra, así non vale. Os políticos tamén se votan a si mesmos, se vale. Balbina! Outro asasinato! Esta vez tamén o viu Antón, Sí, por pouco non me liquida a min. De que falades? Na casa de Pedro que hai un pequeno problema. Un problema? Un asasinato ou dous. Pedro matou a Paula. Que Pedro matou a Paula? Ai, que desgracia máis grande! Algúnha razón tería. Miro, por favor. Pero se Pedro é o máis amable e pacífico do mundo. Ademais... Por sorte parece que xa está arrepentido. Arrepentido? Si, chamou o padre Nicanor e a policía está a chegar. Ademais, Paula está en Madrid. Paula, imposible. O de que está en Madrid foi a excusa que deu Pedro para a súa desaparición. Acaba de chamarme por teléfono. Para pedir auxilio. Para que poñamos la tele. O mundo do teatro abre hoxe o noso bloque cultural. Infórmanos dende Madrid a nosa reporteira Inma Souto. Estamos con Paula Barreiro, a nova actriz galega que acaba de ser escollida para acompañar a Concha Velasco no seu esperadísimo regreso aos escenarios. Estarás contenta, Paula? Moito. Podo saudar ao meu pai e ao meu irmán que me estarán a ver. E os de Bar Suizo. Que personaxe é o que vas facer? Daniela. É un personaxe moi bonito, aínda que algo complicado. Moitas gracias, Paula. E sorte con esa obra de teatro. Seguro que será un éxito. Gracias a vos. E vostedes non perdan esta oportunidade de ver a Paula Barreiro debutando xunto con Concha Velasco. Xa me parecía a min que esa historia non podía ser certa. Isto non cambia nada. Eu mesma vin o sangue. Se cadra matou o arroio. Non nos precipitemos dúas veces. E se o padre Nicanor está en perigo? Claro, Pedro puidolle tender unha trampa. A estas alturas estará tocando a arpa no ceo. Pois estará contento, padre Nicanor. Vai chegar a santo pola vía do martirio, que é a máis rápida. Creo que nos debemos presentar na casa de Pedro e ver que é o que pasa. Hai que ir alá enseguida. Vamos. Sí. Ti tamén. Tranquilidade. Ide. Se cadra ainda estamos a tempo de que coma Miro de segundo prato. Non o podo creer. A miña filla feita un artista. Viches? Alégrate, home, era a tua irmá. Supoño que será unha obra decente. Pois claro. Isto hai que celebralo, pero con champaña. Veña, chama. Se cadra pillámolo nun mal momento. Sí, mellor volvemos en horas de oficina. Chama. Sí. Hey, chegades no momento xusto. Para morrer.
para celebralo. Non viste lo de Paula na tele? Pasade, pasade. Padre, temos compañía. Champaña e pavo. É de confianza. Mateino eu mesmo. Ño! Queres dicir que hoxe mataches un pavo? E logo non me viches co coitelo. Serás burro. A mí non me digas nada, Roy, vamos poñendo a mesa para todos. Por que dis vamos poñendo a mesa cando queres dicir Roy, pon a mesa? Alguén terá que estrear a cadeira que restaurei onte. Púxenme perdido, pero quedou ben, O sangue era pintura. Serás borra. Por certo, Miro, podes explicar isto? É un anónimo. Nótase en que non leva sinatura. Devolvémolo, santo, porque estamos arrepintidos. Posdata, isto é un anónimo, por iso non poño o meu nome nin o do bar. Asinado Miro Pereira. Ti es parvo, cuñado. Oi, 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 que creo que lle debedes un favor ao padre Nicanor. É pensar que te tomamos por un asasino. Home, sinto decepcionarvos. Oi, o pavo ten unha pinta boísima. A pesar de ser un animal asasinado. Ou, Roy. Brindemos polo ciclo da natureza. Toma, cuñado, a quen se lle ocorre asinar un anónimo? Se fose unha idea do hámster ese. Einstein, cuñado, Einstein. O que eu digo, hámster ese dos pelos rizos, sería unha idea xenial. Pero como foi miña, claro, non lle dades mérito. Ño! A hora de xantar e nos aquí pintando a igrexa. Non manches, cuñado. É que mancha aquí, Ti, e logo tenemos que limpalo todo. Para limpar xa está pas pallás, que foi o enredante. Mona. Ese a culpa foi miña por venderche o santo. Pailán, que eres un pailán. Pailán eu? Pero ti que dis, Para quieto, cuñado. Venga aquí que che pinto os morros, la villa.